Son do Cadramón, no Valadouro. Levo 16 anos traballando no sector forestal. Comecei con 19 anos nunha empresa en Alfoz. Logo estiven en Santiago e agora levo 6 anos en Guitiriz. Formo parte desta empresa familiar dedicada á explotación forestal e serradoiro. Ocúpome da xestión administrativa e comercial, aunque en realidade fago algo de todo. Se fai falta ir ver un camiño ou comprobar algo en algunha das parcelas nas que compramos madeira, vou. Gústame o meu traballo. Pese a que segue a ser un sector con poucas mulleres, cada vez son máis as profesionais que se incorporan á industria forestal. De feito, hoxe xa non causa sorpresa atopar unha muller facendo medicións nun monte ou incluso traballando en maquinaria forestal, algo que hai uns anos non se vía. Normalmente son a única muller que vai cos sobres ás poxas privadas de madeira. Iso sí que chama a atención. Por iso penso que temos que tomar a iniciativa e facer fronte a certas reticencias que te atopas para desenvolver o teu traballo. Para min, a base fundamental está na educación. A que eu recibín na casa axudoume moito. Nunca deixei de facer o que quixen por ser muller.